Ola, saudos, benvidos a Faladoiro. Acompáñanme hoxe 4 xornalistas, como é costume nos LUS. Pola miña esquerda, xa os presento sen máis rodeos, Arturo Maneiro, que tal, Arturo? Moi boas. Virgilio Costas, que tal, Moi Virgilio? ben, boa noite. E á miña dereita, enfrente deles, pois Ana, que tal, Ana Martínez? Hola, moi ben. E David Lombao, que tal, David? Que tal, vivas? Ben, pois, como sempre tiñamos pensado empezar por temas locais, pero hoxe imos facer a excepción, aínda que o feito produxose en Santiago. O presidente da Xunta, hai unhas horas, acaba de anunciar algo que xa todos ou case todos, despois na tertulia o comentaremos, que todos esperábamos, que as eleccións en Galicia non coincidisen coas xerais e se completase a legislatura, e así o dixo este mediodía aquí en Santiago. Eu lles quería preguntar aos compañeros, aos colegas, periodistas, se esperaban esta noticia, por suposto, creo que sí, nesto creo que vamos a coincidir, e se isto, por que o fai? Porque agota a legislatura. Arturo, empezamos por ti. Bueno, eu creo que efectivamente a sorpresa sería que non se producisen as eleccións na data que lle corresponde, a final de ano. E, polo tanto, bueno, pois era unha noticia esperada, esta e lóxica. Logo, bueno, pois, efectivamente, a mí me parece que é bo que as eleccións, neste caso das autonomías, nas que temos a posibilidade de diferenciarnos do resto, pois teñamos unhas eleccións específicas. Tamén é certo que hai en ocasións que pode facilitarte o arrastre que podan ter as eleccións xerais, e noutras ocasións poden lastrarte os resultados. Por lo tanto, creo que é bo que no caso de Galicia sexan específicas e que, polo tanto, os resultados respondan diríamos, a reacción do electorado diante dos resultados de goberno. Sí, pero isto Feijóo non o debía ter moi claro hai unhas semanas, porque estuvo sembrando un pouco esa dúbida de si adiantaba, si non. Ana, ti que opinas? Opino que iso forma parte dun xogo de preguntas dos xornalistas e que tiña que responder ata o día de hoxe, que cando se confirmaron as sospeitas de que efectivamente non iba a haber un anticipo, pero que en todo momento tiña claro que iso iba a suceder así. Sí. Ti, Virgilio, crees que tiña claro que iba a ser así ou estaba evaluando, pois non sei, enquisas, a conveniencia? Eu creo que nas últimas semanas só tiña claro, que non tiña claro foi unhas semanas antes, non? Eu creo que aí estuvo medindo a ver como iba a temperatura en Madrid, como iba a evolución política en Madrid, que iso podría afectar, primeiro, por si el tiña que irse a Madrid ou non, asumir un liderazgo a nivel nacional, no Partido Popular, pero unha vez resolto de que Rajoy iba a manter a súa candidatura, decidiu quedarse en Galicia e que entonces non parecía moi lóxico que adiantase as eleccións. É certo que eu coincido con Arturo en que bo que se manteña un calendario propio para as eleccións galegas, sobre todo tamén que os electores cando vayan a votar que sepan que votan en clave galega, non en clave nacional, nin outros cabreos añadidos ao momento do voto, pero tamén é certo que, bueno, si vamos a nivel de pragmatismo, é un gasto añadido que, en fin, parece que estamos, o país vai moi bollante, estamos para celebrar eleccións cada 3 meses, non? Tampouco hai que tirar o soforro dos galegos e dos españois desa maneira. Dito isto, un matiz, é dicir, a democracia non admite austeridade, non? Está moi de moda o dereito a decidir, por lo sí. tanto, hai que dar opcións. Eu sí, creo que debe de manterse o calendario. Outra cosa son as explicacións que se dá para esta convocatoria, non? Porque iso da estabilidade na afirmación conleva unha crítica bastante preocupante, non? Ou preocupante, non sei, é dicir, non sei o que pasa no subconsciente do presidente Feijóo cando di que hai que manter a estabilidade. Que pasa? Que se hai eleccións vais a perder a estabilidade? É unha pregunta. Non sei, eu tampouco quero interpretar o que pensa Feijóo, pero
tamén pode estar pensando en que no resto do Estado hai inestabilidade e que pode seguir habendo inestabilidade no resto do Estado. David, tú como ves? Sí, eu creo que el xogou un pouco con unha escenificación semellante a que escenificou cando se preguntaba, digamos, case retóricamente se iba a recuncar como candidato. Non, a dúbida existiu, pero non deixou de existir esta mañá nin esta fin de semana, aínda que sí que é certo que en certos ambientes políticos, mesmo esta última fin de semana, había unha sensación como de moitos nervios, non? Case, sobre todo pola banda da esquerda, casualmente, non? Semellaba que ia haber un adianto, pero creo que efectivamente está máis ou menos claro. Perdón, pola banda da esquerda, por que? Porque sí, mesmo correron os ruxes de última hora, mesmo de que podería haber un adianto, non? Estaba sobre a mesa, pero creo que era máis un ruxe que algo real. Eu coincido, creo que é bo que Galicia teña unha dinámica propia e é bo aparte por múltiples motivos. Primeiro, pola propia condición de nacionalidade histórica, non? É dicir, temos un calendario propio dentro do principio, creo que é moi bo que o sigamos tendo, incluso mesmo simbólicamente, pero tamén desde o punto de vista puramente pragmático, que nas eleccións galegas haxa debates galegos, e non sobre se Pablo Iglesias fixo un xesto, sobre se Albert Rivera e iso Pedro Sánchez non sei que, ou se Rajoy fixo non sei que outra cousa. Creo que haberá que avaliar, pois efectivamente, non, o que fixo este goberno e o que propón a oposición en clave netamente galega. E creo que por iso só hai unha posibilidade de que as eleccións galegas teñan o seu propio calendario. Sobre as razóns que preguntabas antes, pois eu creo que son múltiples e variadas. Influiu desde o meu punto de vista o ambiente efectivamente na dirección estatal do Partido Popular. Eu creo que ao señor Rajoy non lle parecería mal que houvese eleccións en Galicia, agora mesmo, tamén co 26 de xuño, pero eu creo que o feito de compartir simbólicamente cartel co señor Rajoy non beneficiaba a Alberto Núñez Feijóo. Eu creo que se puxo sobre a mesa dous factores. Un, ese, que eu creo que era negativo para o Partido Popular en Galicia, e outro que podía ser positivo, que é que a oposición galega está agora mesmo, a actual oposición, está en pleno proceso de reestructuración, de conformación de candidaturas, etc. Só o BNG ten agora mesmo a súa candidatura a presidencia da Xunta asinalada, e eu creo que nesa balanza pesou máis o feito de non ligar a dinámica estatal, o cal tamén implica un risco desde o meu punto de vista para o señor Feijóo, para o Partido Popular. Un risco semellante ao que asumiu, por exemplo, o señor Touriño no ano 2008, cando decidiu non adiantar, non? El desliga completamente a todos os efectos o seu destino político do de Mariano Rajoy o 26 de xuño. Por lo tanto, aconteza o que aconteza no outono, vai ser responsabilidade de Alberto Núñez Feijóo. Se recunca na maioría absoluta, vai ser, digamos, entre aspas, o heroe do seu partido, non? Unha maioría absoluta no peor momento posible, pero se perde o goberno, será responsabilidade del, porque decidiu a esgotar a legislatura. O que sí tamén está certo que cando se fala de estabilidade é lóxico que se permita que se esgote a legislatura, porque todo o proceso electoral supón unha certa inestabilidade no sentido de que, bueno, hai unha certa, diríamos, agitación política nese sentido, non? E logo, pois, tamén é certo que os outros partidos políticos non estaban moi preparados en este momento. Creo que sería, incluso se lle podería acusar de querer collelos todos a contrapé nun momento en que o resto da oposición en Galicia non está como perfectamente as maquinarias a punto para abordar unhas eleccións rápidas. Bueno, non creo que iso pesará moito, porque creo que se tuvese garantida que agora, convocando agora, ten maioría absoluta, non iba a deixar pasar a ocasión, entre outras cousas, porque non é responsabilidade do presidente Feijóo que a oposición este como este, será cousa deles, non? No, bueno, pero... É dicir, é responsabilidade deles. Non o fai por, lóxicamente, por facer un favor, pero que tamén é certo que a oposición non debería estar intentando adiantar Tuveron 4 anos para prepararse, que non tuveron máis que facer que iso, prácticamente, porque... Pero Ruxe que decía David precisamente era por iso, porque tanto o PSOE como as Mareas están nun proceso moi inicial para... Pero... Eso non influiu en Feijóo. Non creo que se dé a magnanimidade do presidente, prepárense vostedes, non? Eu creo máis con David de que o tique salir con Rajoy a par podía ser perjudicial para Núñez Feijóo. E eu creo que manter un proceso propio, primeiro, eu creo que é bo para a comunidade autónoma e para Galicia. Eu creo que manter ese calendario é positivo e casi un deber como presidente mantelo, entre outras cousas, porque, bueno, é dicir, os galegos van a votar, seguramente van a votar pensando en toda a xestión e eu creo que lle beneficia a Núñez Feijóo votar por separado. Sempre
a idea era que se iba a esgotar a legislatura. Pero fai 4 anos non as esgotou, De feito, a primeira vez que imos votar cando toca desde o ano 2001, non? En 2005 adiantáronse 4 meses, en 2009 volveron a adiantar 4 meses, é dicir, nas últimas convocatorias non se esgotou. A mí me sorprende tamén cando Touriño tivo que salir públicamente a decir que non adiantaba as eleccións. Non deixa de ser unha cousa un pouco rara. O normal sería decir que vai a adiantalas, non que non as vai a adiantar. Porque eso quere decir que facemos a presión daquela era moi forte. Pero facemos tamén unha opinión pública moi nese sentido, non? Sí. A mí lembrame o momento de hoxe, non con esa intensidade, efectivamente, nese momento aparte os condicionantes eran moi diferentes, pero o momento de hoxe, non, de anunciar que non se adiantan as eleccións, con todos os matices, obviamente, lembrame un pouco aquel momento, non? Porque eu creo que as propias incertezas, a propia escenificación de que podía haber ou non un adianto, instalou na opinión pública e tamén nos medios de comunicación, evidentemente, a posibilidade real de que se adiantase. É dicir, todo o mundo estaba calculando esa posibilidade e que se agudizou cando se adiantaron as xerais. O momento de hoxe é que ou as fai ou as convoca mañán, entonces leeríamoslo mañán no Doga, claro, efectivamente. Ou se non, hai que agotalo porque ten que pasar 3 meses desde o 26 de... Que ademais estaría xa, claro, anuncio xa no límite, non? Porque estaría xa, a parte, a súa responsabilidade, a súa competencia do presidente da Xunta, pero creo que antes ten que convocar ainda o Consello da Xunta, o Consello para que pola tarde, para que ás 12 da noite, pois, bueno, pois realmente pois foi si un anuncio, digamos, con unhas horas de adianto sobre o que iba a suceder, non? Se non houvese a presión da convocatoria das eleccións xerais, que se teñen que convocar mañán, supoño que esta declaración non a faría nin tería sentido, non? É dicir, salvo para decir vou convocar eleccións. Bueno, nas últimas semanas non parecía, non había ninguna información que indicase que eso se iba a producir, non? E eu creo que o doce foi un pouco para tranquilizar e sobre todo, supoño que para decir os conselleiros non viñades pola tarde que non fai falta, non? Sí, eu creo que nese sentido tamén contradí, ou digamos que impón entre aspas o seu parecer de convocar cando toca a voces internas do Partido Popular que existían e que se fixeron escoitar a todo aquel que quixo facelo, que pulaban porque se convocase xa, precisamente para pillar a contrapé a oposición, e nos últimos días a todos os que nos tocou facer información ao respecto, bueno, pues había voces internas que non tiñan problema en dicir, se por min fose, íamos agora, solucionábamos este asunto, xa en outubro estábamos pensando pues, en nos orzamentos de 2017, non? Pero evidentemente entrar agora nun proceso galego por volver ao principio xusto nunha campaña electoral xeral, eu creo que quedaría absolutamente, diríamos, tapada, diluída, tapada por todo, claro, por o acontecemento nacional, porque vai a estar todo centrado nos resultados, e a ver se vai a ser o mesmo, se van a chegar a acordos, se non, é o que vai a preocupar durante os próximos meses a actualidade e a xente. Sí. De eso vamos falar máis adiante, do tema de España. Seguindo un pouco en Galicia, xa que empezamos hoxe por aquí, porque a actualidade así o manda, os demais partidos, pois, bueno, o Bloque Nacionalista Galego, como sabemos, xa ten candidata, neste caso unha muller, a primeira, así, digamos, de un partido importante, de un partido con representación parlamentaria, Ana Pontón. Nesto, bueno, se queréis comentar algo, comentámoslo, pero tampouco hai moito, creo eu, non? Donde está, digamos, a cuestión é no Partido Socialista e na Marea, ou como se chame no futuro, o que era antes AGE ampliado, non? Entón, bueno, se vos parece, empezamos polo Partido Socialista, onde hai xa un precandidato, a persoa, Fernández Leiceaga, que compostelano, que se propón para acudir a primarias, e agora, pois hai un prazo hasta o día 13, parece ser que a xestora quería pechalo xa, telo pechado hoxe, e entón, pois, probablemente xurdan máis candidatos. Analizádeme un pouco, pois, a situación na que está o Partido Socialista. David? Sí, pois eu creo que con casi total seguridade vai haber cando menos outra candidatura a que hai que poñerlle rostro, non? Eu creo que está sobre a mesa case cual cume de desexado, non, o nome do exministro Camaño, para agrupar pois a voces que durante estes últimos anos tiveron esa etiqueta de críticos, non, pero que son grupos a súa vez moi heteroxéneos e que sería pois unha candidatura moi competitiva tanto internamente como a hora da propia contenda electoral. De feito, creo que pode beneficiar tanto se finalmente o exministro accede como se realmente van a outro perfil, falase moito do portavoz parlamentario tamén, non, de Soña Méndez Romero,
Romeu, vailles dar máis tempo para artellar esa alternativa ao que se deu en chamar nos últimos días unha candidatura oficialista, que eu tampouco creo que ese xa o máis acaído, non? Decir que a candidatura de Fernández Leiceaga é oficialista, pero sí que representaría de alguma maneira pois ao que foi ata agora, non? A dirección do partido, pero se tivese que apostar con total seguridade, imos a un escenario de cando menos dúas opcións nesas primarias. Que opinades por aí? O nome exacto non é oficialista, é oficialistas. Porque esta candidatura foi, polo visto, feita o xoves en Madrid, nunha reunión de Pilar Cancela, estaba o ex secretario xeral Gómez Besteiro e César Luena, ese gran gurú de la política nacional, e o propio Pedro Sánchez, e, vamos, xa prácticamente faltoulle dicirlle que en vez de o plazo para presentar a candidatura remataba nun momento de convocatoria, non? Porque, bueno, dar de plazo hasta o martes era de broma, non? Por decir unha palabra de máis grosso calibre, non? É dicir, parece que no Partido Socialista están a ver como se matan entre eles en vez de buscar unha solución para os cidadáns, non? En propoñer alternativas de goberno. É bastante lamentable que estén nesa pelexa. Os millores candidatos xa descartan presentarse a nivel nacional. Xa se ve Carme Chacón e outros que se van indo do partido pouco a pouco. Non se sabe se agarrando as armas para outras líderes futuras, pero de entrada xa non queren entrar. Como foi o seu discurso, ten toda a pinta. Sí, pero bueno, é moi propio tamén de Carme Chacón, non? E en Galicia, pois, bueno, creo que Caamaño xa descartou definitivamente, non vai a dar a batalla, porque para que vai a dar a batalla onde son os propios compañeros que van poñendo paus na roda, entonces así non é, sin discutir a idoneidade de Xaquín, que bueno, me parece que é unha persoa moi preparada, pero tamén é certo que é a primeira vez que vai candidato a algo como cabeza de lista, non? Co cual, é dicir, ao mellor o PSOE debería decir unha cabeza moi válida, ou que non sei se é o candidato idóneo que debe de ter. E a candidatura que apunta David de Méndez Romeu seguramente sexa por aquilo de levarlle a contraria á dirección máis que nada, non? É dicir, eu creo que vai a facer un último servicio ao partido, non por convicción nin devoción, sino por un acto de servicio. E, bueno, o resultado é que, bueno, o PSOE está comprando todas as papeletas para ser a terceira forza nas próximas eleccións autonómicas, se non a cuarta. Bueno, saiu ese mesmo a Méndez Romeu, pero dicindo máis ou menos o mesmo mensaxe ambiguo que está sopesando por esperar seu nome. Non o escoitei, pero... sigue pensando. No, aquí o que se ve tamén é que o PSOE, desde logo, nunca tivo bons resultados cando sacaba un candidato con, diríamos, con demasiada proximidade ás eleccións, porque, como pasou últimamente tamén, os secretarios xerais que estaban saindo tampouco controlaban o partido. Entón, se non controlas as institucións, os resortes internos do partido, é moi difícil poder controlalo, poder aglutinar vontades para que che apoyen no momento desas eleccións. E, por lo tanto, tiñan que conseguir unha persoa que teña un certo peso ou que levase tempo facéndose carrendas do partido. Recordo o caso de Touriño, que estivo moitos anos intentando aglutinar con dificultades o partido e logo se presentou a candidato, pero sin facer eso é bastante complicado todo. A experiencia de Caamaño na Coruña foi unha experiencia tamén moi demoledora. Algo máis? Sí, comentaba antes, Virgilio, a influencia da Dirección Federal do Partido Socialista. Eu creo que a Dirección Federal do Partido Socialista tuvo outra tentación case peor, non? Que era, digamos, ensayar unha operación Gabilondo á galega, é dicir, alguén alleo ao partido, fixéronse enquisas nese sentido, e semella que polo menos foron ao plan B, é dicir, que é de apoiar alguén do partido en Galicia e non facer un experimento en Galicia que podía, políticamente estouparlles nos fuciños, non? Si realmente chegan a ensayar un experimento dese tipo. Pero estáis falando, perdona, de Antón Losada, non? Sí, pero máis alá do perfil, máis alá do nome, eu creo que o feito de intentar ensayalo... Gabilondo a galega, eu teño respeto intelectual a Ángel Gabilondo. Pero quen o comparou, quen, digamos, ata onde eu sei, a información que eu podo manexar é que na Dirección Federal do PSOE facíase ese paralelismo, non tanto polo nome en concreto, sino polo feito de buscar alguén con certo predicamento público e tentar inoculalo no PSDG a 6 meses das eleccións, que efectivamente eu creo que sería unha experiencia moi arriscada. Pero non será, pregunto,
que se equivocaron e en vez de Antón Losada falaban de Abel Losada. Eu diría que ata onde eu sei non houve equivocación. Non. Eso pensámoslo moitos. É dicir, Losada. como somos de Madrid que non saben, ven Claro, unha é que e non ocorre saben moito, se é Abel ou ocorre Antón. moito en Madrid, eso de que Pero non houve Ata equivoco. onde eu sei non houve equivoco. En Madrid, por exemplo, moita xente non sabe que Lugo ten mar, non? Por exemplo. Pois esa pregunta constame que xurdiu, por exemplo, no seu do Grupo Parlamentario Socialista aquí. É dicir, non estarán falando vostedes? Non, pois o equívoco non foi tal, e foi preguntouse por quen se quería Eu preguntar. pola información que teño non houve equívoco, foi, bueno, Antón Losada figura como un dos asesores do PSOE a nivel federal e, bueno, supoño que por eso o teñen estima. Ben, é certo que aquí va a ser moi chusco ver a Antón Losada pelexando nas primarias con Méndez Romeu, non? É dicir, polo nome da Xunta, non? En fin, con esa revivida de outros tempos. Creo que en Galicia solo se pode ver como un chiste ese tema. É bastante claro, decir, buscan a Antón Losada, que foi asesor do Bloque, Xaquín ven do Bloque, e resulta que a presidenta da xestora estuvo de alto cargo con Fraga moito tempo. Ben, é dicir, o Partido Socialista... Moi plural. Esa candidatura de unidade. E en todo caso, creo que a mensaxe É unha casa aberta. a mensaxe cara a militancia sería moi demoledora, non? É dicir, bueno, 6 meses das eleccións colocolles unha persoa máis alá do nome, non? É dicir, colocolles unha persoa que en Madrid parece ben, que non é militante, que non ten ningún percorrido no partido, e agora pois piden vostedes o voto para esta Sí, persoa. pero todo son operación, pero nunca para buscar os mellores, sino para buscar os máis favorables á estrategia interna de reparto de poder. Porque, vai dicir, poñer a xestora que puxeron e poñela non tanto para xestionar o que é o nome dunha xestora nun partido, xestionar coyunturalmente, prácticamente un goberno en funcións e provisional, e está tomando, e sobre todo para controlar as listas a nivel do Congreso, para as próximas eleccións xerais, e as listas para as autonómicas. É o que lles interesa, non lles interesa o futuro electoral do partido, non? Está máis polo reparto das cuotas que polo futuro do partido. O resultado vai saber cando sexan as eleccións autonómicas, onde o Partido Socialista vai, eu creo que vai poder a segunda plaza que tiña, non? Ou se indican as enquisas. Que resultado ten as viaxes de Abel Caballero neste sentido, non? A ver se conseguiu algo, se non se consigue nada, se é un factor aglutinador ou un factor dispersante, habrá que velo. Bueno, unha das mensaxes que está lanzando el, e así tamén aproveito para cambiar de tercio, unha das mensaxes de Abel Caballero é que os gobernos das mareas son un desastre. Entonces vamos a falar das mareas, non destes gobernos que hoxe non toca. Eu creo que sería ben pois que nos comentéis como están levando este proceso. Nos últimos días, este mismo domingo, Yolanda Díaz pois decía que Beiras non debería de ser o candidato, despois de valorar moito a súa persoa e o seu papel político histórico, pero decía que neste non era o momento de Beiras. Falaba incluso de Luís Villares, un magistrado, que tampouco é membro que se sepa de ningún partido, por suposto, non é membro de ningún partido, porque un xuiz non pode ser, non pode estar afiliado a ningún partido. Como está a situación das mareas? Está igual de complicada que no PSOE, Ana? Saiu Xavier Caballero protestando, Decía justamente que el fara das mareas porque somos os xornalistas que lle estamos preguntando, que en realidade non quere. A culpa é da prensa, como doita pasar, non? Bueno, pero os periodistas preguntamos, pero o que responde yo que di esas cousas de que son un desastre cada vez que fala. Porque el cando quere non contesta. Por eso. Si nunca dixo se prefiro non opinar, non? Claro. Bueno. Pois xusto ese Martiño Noriega contestou a Yolanda, ademais, dicindo que iso vai ser un proceso que se decida de outro xeito, que nadie é quen para decir quen pode ser mellor candidato que quen non, e agora sí que están nunha situación na que xa non habendo anticipo electoral teñen máis marxe para intentar artellar un candidato que supoño que irá máis na liña, supoño desde a miña opinión que non teño unha bola de cristal, que irá máis na liña dese perfil como ese Suiz que de un político como Beiras ou calquera alcalde a que agora mesmo está aí en exercicio. Si eu falaría, máis que dun proceso, falaría de procesos, non? E da definición dun escenario que vai condicionar a elección do candidato. Non vai ser o mesmo se esa candidatura se forxa sobre o que se está chamando as mareas en común, non? Ese proceso que están impulsando as mareas municipais, que se formula sobre o que sería unha versión ampliada do que foi en Marea, nas eleccións xerais, ou nun escenario híbrido, digamos, non? Un pacto entre
o espazo das Mareas en Común, o espazo das Mareas municipalistas, e os partidos que formaron en Marea, é dicir, a Nova, Esquerda Unida e Podemos, que non é cuestión menor, porque Podemos Galicia acaba de cambiar de escenario. Con todas esas pezas sobre a mesa, eu se tivese que apostar, efectivamente, tampouco teño unha bola de cristal, eu inclinaríame máis pola elección dun candidato, efectivamente, con ese perfil independente. O nome de Luís Villares non é banal, que saíse sobre a mesa, bastante sei, expertas simpatías en diversos sectores, podería actuar como aglutinador como outras figuras semellantes actuaron noutros lugares, non? Penso, por exemplo, en Xulio Ferreiro na Coruña, hai que tamén fai o paralelismo con Noela Carmena en Madrid, non? Figuras que non teñen unha militancia partidaria, neste caso porque sería imposible legalmente, non? Pero que sí que ten unha figura progresista, do ámbito do galeguismo tamén, que tampouco xera rexeitamentos en ningún dos sectores, que tampouco é cuestión menor, non? Tanto onde se suma como onde se resta, pero creo que antes de falar de nomes, que se falará, pero eu creo que antes é o fundamental ver como queda ese xogo de equilibrio. Se efectivamente, eu estou de acordo co que comentaba Ana, non vexo unha figura, non Beiras por ser Beiras, sino non vexo unha figura connotada partidariamente como candidato ou candidata do espazo das Mareas. Eu o que penso deste tema que o mellor é máis importante ter en conta o propio movemento Mareas que os candidatos. Me dá a impresión de que a hora de ter resultados electorais os candidatos á presidencia van a ter menos importancia de cara a fora, non de cara adentro, sino que poden aglutinar, como ben di David, pero de cara a fora me dá a impresión que o movimento funciona dun xeito distinto de o que é ter un candidato que tire dos votos do resto da xente. Teño impresión. Virgilio non ve nada claro. No, é dicir, como sempre vestimos de oropeles de programas ideolóxicos o que son pelexas polos postos, non? É dicir, en Marea, na miña opinión, vive de prestado do afundimento do bloque e do mal que o está facendo o PSOE. Entonces, bueno, me parece que surxe como alternativa, pero bueno, iso é unha amalgama, é dicir, Izquierda Unida, Podemos, restos de AG, en Marea, que parece que leva un proceso propio, e é moi difícil, e todos queren, obviamente, todos son os mellores defensores do programa que van a elaborar, entonces teñen que estar eles no Parlamento, obviamente. O de Beiras, Beiras, eu creo que é o candidato que podía aglutinar a todos sin discusión. Dito isto, Beiras cumpliu os anos que cumpliu outro día, e visto que el dixo dun presidente que se presentou con esa idade, pois debería de aplicar o conto, non? É dicir, eu creo que este sobre a mesa todavía a súa candidatura me parece un pouco forte, non? Eu creo que ni sequera se pode dicir que este sobre a mesa. El non a quitou. Eu creo que Beiras vai ser un catalizador dese proceso, sin ninguna dúbida, e o seu, digamos, a súa opinión e o seu labor aí dentro vai ser fundamental, pero non creo que ese labor vai a desembocar nun cartel electoral. Non o creo. Isto é unha mestura de información e opinión. Non o creo. Pero sí que o seu traballo e a súa inclinación vai ser fundamental. El mesmo pode decir, non vou ser candidato, vou a traballar, pero non vou ser candidato. Non o dixo. E por que non o fixo? Porque todavía, ao mellor barrunta, que claro, se van todos en procesión ali a Brión e tal, igual o convence. Eu non o creo, sinceramente. Creo que ten que dunha vez decir que non vai a ser candidato. E os contactos que hai a múltiples niveis con varias posibilidades inclíname a pensar que el estará máis por, digamos, aupar ou apoiar ou bendicir en termos laicos a un candidato. O problema é que está pasando unha factura moi forte a todo o proceso que é Marea ou Mareas ou como lle chamemos, porque uns que queren que sexa porque pode garantirlle a eles unha certa posición e outros que non saben como dicirlle que non debe de ser. Entonces vaise contaminando todo o proceso. Pasou co PP no ano 2005 que non todos eran capaces de dicirlle a Fraga, non, presidente, a súa idade non debe ser o candidato porque xa non ten capacidade para estar de pé para botar un discurso, que era o que lle pasaba, e ao final se deixaron uns por outros a ver quen quedaba de traidor, a ver quen lle dicía que non. Bueno, eu creo que o Partido Popular o 2005 perdeu as eleccións polo candidato, non polo proxecto alternativo que representaba o bloque e o PSOE. Eu creo que foi pola candidatura. Eu creo que AG debería de resolver canto antes se queren aspirar a unha alternativa de goberno, porque eu creo que poden liderala visto como está o PSOE. O que pasa é que, pregunto vos tamén, inventar un candidato ou facelo tan pronto non é fácil, e ademais cando se vai a enfrentar
con unha persoa como é Feijóo que ten, bueno, non sei, carisma ou que sea, pero que é coñecido por toda Galicia, que ten moitos anos de experiencia, e buscar unha persoa, tanto no PSOE, no caso de Fernández Villaga, ou quen sexa, como nas Mareas, que pois calquera incluso que veña, digamos, de fora da política, pois pode facer ese papel, tampouco é fácil, non? Eu creo que estou de acordo co que comentaba Arturo. Creo que no caso das Mareas as coordenadas son outras, se viuse nas municipais, non? É dicir, se hai 10 anos en Galicia, alguén propón a posibilidade de que un candidato unhas municipais nunha cidade con 2 meses de percorrido gobernase, caso da Coruña, por exemplo, diría, bueno, calquera estratega diría que está vostede despedido, é imposible, non? Creo que o proceso é outro, posiblemente a marca Marea ou a marca Podemos, pero sobre todo a marca Marea en Galicia, eu creo que pesa moito máis que o candidato, evidentemente, un bo candidato sempre suma, pero eu creo que non é tan importante, non? E léelo, por exemplo, nas coordenadas que habría que ler, se o Partido Popular, poñamos por caso, cambia agora de candidato, que efectivamente sería un lastre, posiblemente difícil de superar, pero eu creo que nese espazo político as figuras dos candidatos construense moito máis rápido, son procesos moito máis gaseosos que tamén teñen, evidentemente, eivas, no sentido de que detrás dun candidato ten que haber un programa, ten que haber un equipo, etc. Instrumental, non? Que eso ten un concepto sí, pero o partido instrumental é máis unha fórmula xurídica que outra cousa que eu creo que ou non nos saben explicar que posiblemente, ou digamos, é un concepto fácil de utilizar como arma revoladiza. Eu creo que simplemente é unha cuestión xurídica que facilita as cousas. É dicir, unha coalición electoral ten os problemas, por exemplo, no Congreso, de que despois chegas ao Congreso como era visto, e non teñen grupo parlamentario propio, cun partido instrumental, é dicir, cun partido ad hoc creado co único propósito de presentar as eleccións, é o que fixo a Marea Atlántica, por exemplo, facilita as cousas nese sentido. É un partido, polo tanto, non hai que buscar subterfuxios nin alternativas legais. Esos procesos de repente Marea chega á alcaldía da Coruña, hai un voto de cabreo contra os partidos que había. Sí, sen dúbida, eso por suposto. É dicir, eu creo que agora xa ese voto de cabreo xa baixou, sobre todo porque as expectativas non se están cumplindo. Nas tres cidades nas que goberna Marea tampouco non desapareceu, me parece. Non, pero tampouco seducen tanto como seduciran entonces, que era a alternativa. E buscar un candidato, é dicir, Manuela Carmena, eu con todo respeto para Luis Villares, é dicir, a Luis Villares, magistrado, respetado, reputado, pero non coñece nadie. A Manuela Carmena sí lle coñecía, porque ten toda unha trayectoria de traballo, porque estaba no despacho dos abogados da Atocha que foron asasinados, e porque leva toda unha trayectoria como magistrada nunha liña de traballo, e a Luis Villares non se lle coñece nada. É dicir, poderá ser moi coñecido no seu ámbito, pero fora de aí, na sociedade, eu creo que todos nos preguntamos quen é ese Luis Villares. No caso de Luis Villares, evidentemente, estamos facendo política ficción, porque, bueno, de momento non é candidato a nada que saibamos. Non sabemos se el dixo algo. El consultado, antes de escribir unha información ao respecto, dixo que non ten unha oferta formal de ninguén, e eu quedaréme con esas declaracións. Pero tampouco a rexito de plano, vale. O seu nome está sobre a mesa. E falou en terceira persoa, non? Non fixo solo en terceira persoa. Hai un colega que di que cando os políticos falan en terceira persoa son candidatos. Sí, efectivamente, pois ainda non falou en terceira persoa, pero eu creo que sí que pode ter unha capacidade de arrastre en certo electorado fronteirizo entre a esquerda e o nacionalismo, onde sí que é unha figura relativamente coñecida, non para o gran público, pero sí en sectores, digamos, da política galega no mundo, xusto nese ámbito no que posiblemente o BNG nunca chegou a callar tanto, que xusto onde remata a esquerda federal e empeza o nacionalismo, non? Eu creo que aí sí que é unha figura coñecida e sobre todo recoñecida. Cando non hai figuras, vamos aos perfis. Entonces, cando non hai figura relevante, vamos a buscar un perfil semellante ao que debería ser un bo candidato. Pero iso que pasa que presentan a novidade e un perfil se supón impoluto. Claro. Se supón. Pero que se coño. Que sexa novo, que sexa... Claro, pero ao final algúns confunden novo con que ten que ter menos de 30 anos, porque Manuela Carmena é nova na política e non ten menos de 30, máis ben ten máis de 60. A mí o que me chama a atención do que estamos dicindo é que parece como que ahora chegou a época da magistratura entrar na política, non? Porque hai pouco eran os médicos, primeiro abogados, logo médicos. Na época esta de Pablo Iglesias está entrando os profesores universitarios e agora parece que está entrando a magistratura. É curioso porque eso sí que son mareas sociais que se están producindo moi curiosas, porque que os magistrados den o paso para entrar na política, home, cando foi o caso de Garzón, que foi moi, diríamos, moi rechamante no seu momento, pero neste momento están saindo xente que non tiña relevancia política, dan o paso para entrar na política.
curioso de estudiar socialmente, ou profesionalmente Que a tamén. magistratura tamén xera bastante frustracións persoais. Sí, pero non sei se que son vos magistrados ou son malos magistrados. No, inda sendo vos magistrado non son recoñecidos socialmente e a veces se busca un busca recoñecemento notoriedade, social. non? Busca Claro. notoriedade, como Si se non é o mesmo ser pois, unha persoa de un político está todo o día baixo os focos e parece importante e o saludan pola calle e un señor que toma decisións importantes sobre a vida dos cidadáns e da sociedade, pois nadie o saúda pola calle porque nadie o coñece. Tamén é certo que non sei se é o mellor momento agora mesmo para ir á política con digamos, buscando recoñecemento social, non? Porque nunha parte da sociedade atopará ese recoñecemento, en outra parte posiblemente se atope críticas, desafección e devastación da política en xeral, non? A política está moi mal pagada, moi mal vista, pero ten ese calor que dan os focos, que ten unha capacidade de seducción Pero que é posiblemente se foi increíble. máis cómoda do que é, non? É dicir, bueno, se cada 15, 20 anos sería moitísimo máis cómodo e moito máis tentador en todos os sentidos, tamén no do recoñecemento e no de alimentar egos de alguén que teña o ego pois un pouco baixo, non? Ora tamén é moito máis, diríamos, que cae rapidamente, non? Quer dicir, que moi desaparecen inmediatamente do mundo público. Grandes portavoces, estou recordando ahora, do PSOE en Madrid, do grupo parlamentario, como foron caendo portavoces moi polémicos, moi problemáticos, e foron desaparecendo e quedan en unha cousa absolutamente momentánea, non? O sea, que na política, aínda que vou aparecer, cada vez é menos o tempo que estás diante das pantallas. Pasamos ao plano do Estado, a política nacional, e xa estábamos casi falando nestes momentos. Esta legislatura, que foi a máis curta da democracia, eu definín algún día pseudo-legislatura, porque realmente non se pode chamar como tal, non cumpliu o obxectivo, que era formar un goberno, primeiro investir un presidente e despois formar un goberno. E o primeiro que os quería preguntar era quen é o responsable de que pasara isto. Supoño que todos, non? Que estes días nos preguntamos, todos son, cando non hai un acordo por algo, normalmente, pero a veces hai uns que son máis que outros. Quen é máis responsable? Eu teño moi claro, os responsables de todo o que pasou nestes meses... Perdona, ao mellor os primeiros responsables os cidadáns que votamos así, non? Exactamente. Pero bueno, son os únicos responsables. Esta xa temos a subida e teremos que volver a votar, non? Pero é que probablemente os mismos electores vamos a facer o mesmo, co cual tampouco damos moitas posibilidades de que se poida artellar ningún tipo de goberno. E creo que eso o viemos todos o día 20 de decembro, 21. Isto é ingobernable, isto non hai posibilidade. Co panorama que saía, calquera veía que iso era imposible de casar. E se ora volvemos a facer o mesmo, pois sairemos na mesma situación. O sea, os únicos responsables somos os electores, non son os políticos. Bueno, pero algunha responsabilidade terán despois. Vamos a... Mira, hai un meme sobre eso, Arturo, que os obligaré a votar hasta que votéis debidamente. Sí, no, xa vi. Einstein ten unha frase que máis ou menos parafraseo, di algo así como que é estúpido repetir o ter, esperar resultados diferentes facendo as mesmas probas, non? Entonces, aquí hai dúas solucións, ou cambiamos os políticos ou cambiamos os cidadáns, porque se vamos a ser os mesmos os que votemos, os mesmos políticos, temos que vamos a ter os resultados moi semellantes, moi semellantes. O problema é, Luís preguntaba polos responsables, eu non sei se hai responsables. Desde logo, hai dous partidos que traballaron desde o día 20 pola noite para que houbera novas eleccións, e, desde logo, conseguiron o obxectivo. Hubo outro partido que non lle interesaba esa solución, que se esforzou, pero eu creo que tamén foi facer que se fai para parecer que non quero que haxe eleccións, pero tampouco fixo todo o que había que facer para evitalas, que é o caso do PSOE. Pero vai, a ver, se che va a pedir que foses dando... Podemos e PP traballaron desde o día 20 para volver a que se repetiran as eleccións, porque un creía que podía recuperar voto, caso do PP, e Podemos que creía que pode darlle o sorpaso ao PSOE. Ao mellor vai levarse unha sorpresa, porque eu creo que a xestión que fixo Podemos e particularmente Pablo Iglesias durante estes 4 meses, algunha factura lle vai a pasar. Logo, PSOE e Ciudadanos traballaron, pero eu creo que foi tamén máis un facer que se fai que facer realmente, porque, bueno, a mí me parece vergonzoso que
este país vai a volver a repetir unhas eleccións para obter resultados similares con os mesmos candidatos. É dicir, que non hai esa responsabilidade, xa non digo o día 20, que pudo haber unha xestión de resultados, pero que non haxa unha asunción de responsabilidades o día 2 de maio, me parece bastante grave, non? Non sei responsabilidade, porque son múltiples e variadas, efectivamente, pero sí falaría de fracaso. De fracaso de quen tiña un traballo encomendado e non o fixo. Es dicir, os grupos parlamentarios que saíron das eleccións tiñan un traballo encomendado, que era formar goberno. Tiñan dúas opcións, botarnos unha bronca simbólica á cidadanía, é dicir, votamos mal, fan o favor de darnos un resultado máis simple, porque nós non somos capaces de traballar con este resultado tan complexo, e foi o que fixeron, non? É dicir, voten vostedes dun xeito máis fácil, non? Por así dicilo. Unha vez evidenciado que non foron capaces de poñerse de acordo, estou parcialmente de acordo co que comentabas, eu creo que había dúas formacións políticas que, desde un primeiro momento, consideraron que o mellor que podía pasar era que pasase o que pasou, é dicir, que vayamos a eleccións. Eu creo que, por esta orde, o Partido Popular e Podemos, primeiro, desde un primeiro momento, de feito, o propio señor Rajoy, ata onde sabemos, mesmo encargou informes ao Consello de Estado para saber se se podían convocar eleccións sen sequera pasar pola ronda de consultas, é dicir, ir directamente, isto non se pode, xogo revolto, como dicíamos na escola, e volta a empezar. Despois Podemos, inicialmente eu creo que estaba claro que non apostou por un pacto, despois, digamos, xa esa pota empezou a ferver e xa non estaba todo tan claro, e de feito había, pues, o que se deron en chamar as dúas almas de Podemos, que non foron ata onde eu sei tan digamos, dispares a hora de decidir pactar co Partido Socialista, creo que había bastante unanimidade nese sentido de que non se quería pactar, pero si posiblemente no xeito de poñelo en escena, non? Hai, pois, sensibilidades internas en Podemos que mesmo lle reprocharon a Pablo Iglesias esa agresividade contra o Partido Socialista, que pode chegar a ser contraproducente mesmo cara a esta segunda convocatoria, e despois, pois, claro, Ciudadanos, que de repente, despois de ter un resultado moi por baixo as súas expectativas, non? Hai que lembrar que hubo enquisas que situaban a Albert Rivera as portas de Moncloa, pouco menos, non? Pasou de 0 a 40, o cal é un moi bo resultado para un partido que entra no Congreso, pero un resultado decepcionante se se aspira a ser segundo a mesmo primeira forza política. Grazas, posiblemente, á inacción doutros, estiveron no centro do tabuleiro durante un par de semanas ou tres. Albert Rivera estivo onde sempre quixo estar, que debaixo dos focos, comentábamos antes, eu creo que responde ese perfil perfectamente, el quere estar e depois xa veremos para qué, pero agora de verdade é que as contas non daban, non? Efectivamente, eu creo que o gran debate desde o meu punto de vista para mal, porque non se vai falar de políticas, non se vai falar da reforma laboral, non se vai falar de sanidade, de educación, etc. Sino que se vai falar nunha campaña de quen tivo a culpa, de por que imos volver a votar, o cal tamén di moito pois, de quen se presenta por case todas as forzas. Sería moi triste que a campaña electoral se centrase neses temas. Sería tristísimo, eu témome que vai ser así. Supoño que non, porque con ese tema non se resolve ningún problema, nin consigues, diríamos, adhesións. O único que consigues é que a xente constate e dice non hai posibilidade de facer goberno. Quer dizer, que o que comentabas ti de que unha vez pasadas as eleccións o PP, o Rajoy, dice isto non hai quen o arregle, haberá que ir a eleccións, que unha, diríamos, a maneira de velo realista, e hai outra posibilidade que decir vamos a ver se nos arreglamos. Somos todos incompatibles, pero a ver se... Entonces, si somos incompatibles, é imposible chegar a un acordo. Por lo tanto, se estivo mareando a perder durante moitos meses, sabendo que non era posible chegar a un acordo. E o que está claro que a min non me parece lóxico decir que o Partido Popular non fixo ningunha cousa por chegar a un acordo porque estaba propoñendo o único acordo posible. Cousa constatable empíricamente antes e despois. E, polo tanto, me parece que o lóxico é dicir, mira, se non estamos de acordo, vamos a eleccións. Arturo, a única cousa posible é eu son o que ganei, votaime. É dicir, no, vamos a chegar a acordos. No, pero que non propuxo negociar ninguna cuestión programática, en ningún momento o puxo sobre a mesa. Si estivo con Pedro Sánchez... Con Pedro Sánchez non estivo porque, bueno, incompatibilidade. Estivo con Pedro Sánchez nunha reunión e Pedro Sánchez, cando chega, dice non vamos a falar deste tema, non hai nada que falar. Entón, claro, que se non hai nada que falar, non me deixas que che expoña cal é a posibilidade, non é posible, claro. Aquí a veces copiamos de Europa, pero só o que nos interesa, non? Solo a media. Isto non é certo, porque, claro, se non é certo isto, estamos... Nos vale a coalición alemana, pero
Angela Merkel acabou aceptando preceptos dos verdes, non só do Partido Socialista, tamén dos verdes, para poder formar ese goberno. Pero para iso hai que falar, sentarse, falar e chegar a un acordo. O que pasa é que dentro de todo o sudoku que había esa posibilidade, creo que nin no Partido Popular se planteaban eso como real. E non hai máis que ver o documento que se puxo sobre a mesa. Creo que aqueles 5 acordos que eran 4, porque dous deles eran o mesmo, non? Dicir, a unidade de España e que España non rompa, é dicir, o mesmo. Claro, que decir, se critica, por exemplo, creo que con razón, o que puxo o compromiso sobre a mesa, que eran 20 guións, que eran pouco menos que un manifesto, pois se 20 guións non valen para pactar 5 acordos que realmente son 4, pois pouco menos que unha escenificación máis para lo que se sabía que era imposible. Non era o único escenario posible, desde un punto de vista. Para falar, o que tes que facer primeiro escoitar, expónme ti cal é a túa postura, eu estou de acordo, vamos a ver si en este caso non, pero aquí sí, buscar cal é a convergencia. Pero se non queres falar, dicir, non vamos a falar disto. É evidente que Mariano Rajoy puido facer máis esforzos para chegar a un acordo. Pero eu creo que é evidente eso. Eu non sei con que, porque se che din que non queren falar, que colles polo cuello e podemos decirlo de cara aos medios, pero eu creo que pudo haber conversas, nin tan siquiera hubo conversas, non hubo esas conversas que se di sotoboche para escenificar un posible escenario de acordo. Para que haxa conversas, dous teñen que estar, claro, é dicir, pero queren conversar. E que o mellor, para que houvese esa coalición, tiña que marchar os dous principais líderes dos dous partidos, non? Eu creo que ningún dos dous o puxo sobre a mesa, poucos partidos... Eso é xa decir, non vai acordo, non vai haber acordo. Bueno, pero ao mellor o acordo pode habelo, non? Non, porque se dis, para que poidamos falar, ti tes que irte, ti tamén. Bueno, pois é unha condición que ao mellor é inasumible por ninguna parte. A candidatura de Rajoy ahora mismo eu creo que lle imposibilita a capacidade de chegar a grandes acordos. Eso pode ser certo si ou non, pero que a hora de falar, terás que falar. O que non é posible decirlle, ti ponte de acordo comigo, pero non quero falar contigo. Bueno, pois, home, eso é bastante absurdo. O Partido Popular, non a dirección, o Partido Popular, se chega a facer todos os esforzos, podía haber evitado estas eleccións. O Partido Socialista, se chega a facer todos os esforzos... Conversando con quen? Co Partido Socialista... Bueno, Socialista e Ciudadanos, e con Ciudadanos, pero que a Ciudadanos o despreciaron xa de entrada. Simplemente lle pedían os votos, nada máis. Ciudadanos decía, se está Rajoy, eu non quero saber nada. Bueno, pues posiblemente se cadra, se o mellor, en lugar de enviar a negociar con Ciudadanos a perfís moderados e dialogantes como Rafael Hernando, como dicir, xente de pacto, pois efectivamente por non diante dos focos, sino por outra vía. Se di, por exemplo, falemos da reforma laboral, falemos da LOMCE, falemos de suavizar os recortes en materia social. Pois se cadra, cando menos había un sector do Partido Socialista, penso Susana Díaz, bueno, pois falemos. A cuestión é que aqueles 5 grandes... Quero que propoñe o PSOE, abaixo reforma laboral, abaixo a LOMCE. Eso de entrada. Abaixo, OTAN non. Claro, abaixo de entrada, OTAN non. Abaixo todo o que fixeron vostedes como goberno. Como queremos tirar todo eso e logo vamos a chegar a acordo. Dice, oye, pero que estamos todos poñendo as condicións para ser imposible. E o que formulaba o Partido Popular, a onde eu sei, abro comillas, que era irrenunciable cuestións como a reforma laboral, como a LOMCE, etc. Polo tanto, me dicir, efectivamente, e se ninguén se move, podemos estar esperando... O Partido Popular chega a plantear... Me poño de acordo contigo para que ti desfagas todo o que fixen eu e facerme unha automoción de censura a toda a miña labor de goberno. Eso é implantexable. Pero esa labor non foi moi recoñecida polos cidadáns cando pasaron de 185 a 123. O que queiras. Pero o Partido Socialista tuvo peor resultado, pero tamén a caída do PP foi notoria e notable, non? É dicir, eu creo que o foi Partido notoria Popular, notable, pero foi a maioría. O Partido Popular chega a plantexar a candidatura Núñez Feijóo para presidente do goberno e houvese chegado a un acordo, porque o Partido Socialista non lle quedaba outra alternativa. Nós podemos aquí falar o que queiramos, pero ao final eles fixeron o que quixeron. Bueno, claro, eso é un pouco falar por falar. Claro. Digo a candidatura de Núñez Feijóo porque, entre outras cosas, é unha persona que non estaba no Consello de Ministros e é un liderazgo reconocido a nivel nacional. Pero o propio Comité Federal do PSOE creo que decía nin Rajoy nin o PP. Pero, bueno, non sei, despois estas cousas xa sabemos que se dicen e despois ao final... En ese escenario, claro que hubiese cambiado. Ciudadanos estivo dicindo constantemente que Rajoy no. Bueno, pero Ciudadanos tamén dicía que PSOE no, e despois pero mantivo a situación. Sí, foi o leitmotiv. Pasa que agora, nas declaracións que fan estes días, agora que vai tamén empezar a pre-campaña,
Pois tamén algúns mantéñense nesa mesma posición, o cal me parece razonable. Pedro Sánchez non vai dicir que vai apoiar o PP. Entón, podemos volver exactamente á mesma situación que agora. Aínda que as enquisas... Aínda que... No, deso tamén era o que vos quería propoñer. Hai que cambiar o sistema electoral. electoral. As enquisas dan algún movimento e ao mellor un corremento, digamos, hacia unha banda, hacia a dereita ou hacia a dereita. Pero non hai realidades, Porque, de 10 diputados pode facer variar as cousas. É dicir, o único que pode facer variar é que a suma PP e Ciudadanos chega a 170. Se non chega a esa cifra, vai ser outra vez a repetición do que se vivimos. Pero se Ciudadanos volva a decir que con Rajoy non hai nada que facer... Bueno, pois entonces o PP tendrá que... tamén dixo na mesma semana que non quería ministros, despois que sí, que eu creo que a hora de aliarse con Ciudadanos, se desen os números, quen se alíe ten que ter en conta que está pois pactando ou explorando un pacto cun socio que fala moito de fiabilidade, pero que despois é de fiar o xusto, non? É dicir, porque escoitamos versións contradictorias en cuestión de semanas. O lógico é se ti fas unha coalición de goberno é que os ministros sean da coalición de goberno. O que non podes decir é facer unha coalición de goberno, os ministros son meus e ti me apoias. Dices, a ver, aquí, bueno, pues vamos a ver, aí hai que falar de sillas. Sí, de feito, a min que se diga que non hai que falar de sillóns, como se vai dicir, pareceme algo bastante absurdo, non? É irreal, oye, no, si ao final temos que ver quen está mandando aquí, quen está mandando... Pero Ciudadanos dixo durante semanas que eles non querían ministerios, baixo ningún concepto, ata que ao final das negociacións dixo, bueno, se cadra sei que queremos ministerios. Por lo tanto, non sei de cara á hora de gobernar realmente como se pode cadrar iso. Eu entendí unha vez que falaron deso e logo dixeron que non era prioritario. Non é prioritario. No, prioritario foi cando matizaron. Claro, eso foi cando matizaron. Que non era prioritario, pero non quere decir que non queran falar dese tema, non? Eu creo que forma parte das estrategias, que hai que saber superar as estrategias de a tácticas de negociación, pero o resultado, é dicir, o obxectivo, eu penso que se non hai gran variación no resultado, é dicir, se a suma PP-PSOE non chega a 170, perdón, PP e Ciudadanos, eu creo que ou Rajoy se vai ou non hai alternativa. Vamos a seguir na mesma situación. Pouco claro, é dicir, o PSOE, inda que lle pasen a factura a Pedro Sánchez o día 26 pola noite polos resultados, porque perdeu un ou solo ou empatou, pois o que quede do PSOE non van a pactar co PP, porque nese caso sería un suicidio, salvo que o PP entregue a cabeza de Rajoy e entregue algunhas xestións de goberno como a reforma laboral ou a LONCE, non? A reforma laboral é parte de PSOE, parte de PP. A reforma laboral foi aprobado en solitario con criterios europeos, co cual ao final farías outra reforma que en conto os criterios europeos sería máis ou menos parecido ou máis dura todavía, non? Pero sempre se pode negociar unhas comas aquí e unhas comas alá. Eso sabemos que todo se pode negociar e todos vamos a unhas novas eleccións. O que pasa é que, Virgilio, según o teu planteamento, ou Rajoy ou non hai gobierno, isto favorece a Rajoy. Non, eu creo que non lle vai a dar a suma e ou Rajoy entrega a cabeza ou non hai goberno. E falta saber como podería e ata onde podería moderar a presión internamente no propio Partido Popular se imos un escenario semellante de enquistamento e se esa é a única saída posible que eu descoñezo a día de hoxe. O importante, ademais, o importante é dicir, se van a solucionar os problemas de España ou non. Claro, ese debería ser o debate. Deso non se está falando. Deso non se está falando. Vamos a ver, con esta coalición resolvemos os problemas ou non? Non, vamos a tirar abaixo isto. Oye, pero vamos a resolver os problemas económicos. Arturo, non dá igual quen este, ao frente do goberno. Se unha coalición xa non é quen este, son unha coalición que terán que argallar unha cousa aí. Hai liderazgos, non é o mesmo poñer a fulano ou a mengano ao frente dun ministerio, digo eu. Ou non debería. Eu non o vexo nada claro. Cando poso un diante do ministerio, pois é o ministro. Sí, o ministro, pero cada ministro ten o seu propio liderazgo ou se cae. Eu poñer un exemplo, non é o mismo ter de ministra de Fomento a Ana Pastor que a Magdalena Álvarez. Poño por caso. E o mismo ministerio. Para Andalucía o mellor, sí. Para Galicia creo que predileta, parece. Creo que sería interesante que nesta campaña, e isto creo que estaremos todos de acordo, que se fale efectivamente de políticas, porque, por exemplo, creo que se obvia interesadamente por parte de quen goberna e posiblemente interesadamente tamén por parte de quen opta a gobernar que a Comisión Europea e di, bueno, póñese vostede de acordo ou non, pero vostedes denme, creo que son 4.000 millóns de euros, falo de memoria, e recorten e despois
despois díganme onde van recortar. E diso non se fala. Se falan de como teñen que ser as condicións laborais, Sí, de como sen dúbida. que Europa che está dando moitas directrices polas cuales ti tes que legislar dunha maneira determinada. Vou o caso de que hai algo que non está sobre a mesa, que o goberno que saia das urnas o 26 de xuño ou cando sexa, o vai ter que facer, goberne quen goberne, e ninguén nos di, por exemplo, creo que sería interesante que se falase nesta campaña electoral de onde van sair eses 4.000 millóns de euros, porque a semana pasada o señor Montoro dicía que non ian sair de educación, que non ian sair de sanidade, que non ian sair das infraestructuras pendentes, entón ou as pon el do seu peto, ou alguén non está contando todo o que ten que contar. E Pedro Sánchez dicía, eu tampouco vou recortar. Pois díganme vostedes onde sai. A Unión Europea tamén se pode dicir que non a todo, E ten que haber un goberno que sexa capaz ou queira de facelo. Decir que non, e ata o momento non o houve, non? É dicir, unha cousa, non há nada, pero, bueno, logo tamén habrá que negociar, Bueno, eso forma parte da diplomacia, non? non? Eso se está facendo pola vía de discusión ou pola vía de feito, como é o tema do déficit. Podes negociar ou non negociar, ao final chegas a un déficit que é o que podes chegar adiante. Entón, non é que tens que estar dando a lata constantemente a Europa, sino que pola vía de feito faz esas cousas. A semana pasada o plan de reformas que salía do Consello de Ministros non invitaba a pensar que o actual goberno vai a dicir que non, máis alá de pola vía dos feitos, efectivamente, que incumpriu o déficit. Non tens que estar discutindo, vas pola vía de feitos. Pero o plan de reformas vai, de reformas, que é ese eufemismo que xa temos tan incorporado, non? O plan de recortes vai na liña que dos últimos anos, ou desde 2010 para aquí, non só co Partido Popular, pero tamén co Partido Popular. O que está claro é que non vamos a ter as posibilidades de volver a un nivel de vida que tivemos nos anos 2005-2006, que eso non se pode volver a conseguir e que as cousas van a ser difíciles para máis adiante. Bueno, porque non é posible manter o sistema de pensións, non é posible manter o sistema sanitario e hai que racionalizar moito máis o sistema. O PIB xa se está acercando a nivel do ano 2006. O noso PIB. E a deuda... Vale, non, é dicir, claro, entonces, somos menos. Somos menos. Entonces, por qué? Pero estamos endeudándonos constantemente para poder facer frente a unha serie de gastos moi potentes. E aínda hai moitísimo que facer. Están falando ahora do tema dos desahucios, están falando... O que non pode ser, o plan de pensión non se pode manter se o sistema de pensión vai sobre a nómina, donde as nóminas son cada vez máis baixas, recaudación menor de IRPF, por vía IRPF, recaudación menor de Seguridade Social, porque ao fin e ao cabo a Seguridade Social é sobre o 33% da nómina. Se a nómina é de 600 euros, é moi pouco. O problema é que se está dando unha acumulación de riqueza en moi poucas mans. Ese é o problema. Un debate que tampouco se vai falar en campaña moi probablemente, que é o dunha reforma fiscal en profundidade que non sexa un compendio de regalos fiscais entre as eleccións. Outro día decían que dos temas de loita do fraude fiscal se conseguirán 56.000 millóns de euros. É moitísimo diñeiro para as arcas públicas. Eso era a recaudación de loita contra o fraude fiscal. Non sei se é certo ou non é certo os datos, pero foi un dato... Perdonad, pero creo que temos que ir rematando, porque este non ten fin. O debate no que estamos ahora metidos, pois vamos a ter ocasión de poder falar del durante a campaña, que son realmente os temas, como ben decíades, dos que deberían falar. Pero antes de rematar, só vos preguntaría unha cousa. En Irlanda parece ser que acaban de chegar a un acordo dos partidos que non eran moi lonxanos ideolóxicamente, pero eran irreconciliables desde a propia creación de Irlanda. Vosotros credes aquí, e moi brevemente, que non é posible en España nunca que poida haber un goberno, aínda que sea transitorio, entre o PSOE e o PP? Imposible é casi prácticamente nada en político. Se tivese que apostar, diría que non, e é máis. Eu creo que pola propia saúde do sistema de partidos en España, eu creo que as diferencias ideolóxicas son importantes e relevantes, eu creo que non sería positivo, e en todo caso, para o Partido Socialista, sería un suicidio. Solo en caso de que se poida decir o obxectivo que temos que conseguir é este, e, polo tanto, temos que estar xuntos para conseguir este obxectivo. Se non é así, non é posible. Claro, porque é que senón a mellor opción é estar repetindo eleccións cada 4 meses, non? Bueno, son 130 millóns de euros de nova economía que se xeran aí. Non, é dicir, vamos a ver, eu creo que debería ser máis unha desiderata que unha posibilidade. Felipe González dixo que a situación tras o 20M e o 20D é unha situación italiana, pero faltan políticos italianos para xestionar esta situación. Iso que nos falta, é dicir, madurez política. Ben é certo que o país deu mostras de certa madurez en momentos moi críticos, non? Salida da transición, por exemplo, foron capaces de chegar a grandes acordos impensables. E se
mira, botamos a vista o que era España no ano 75 e o que foi ca aprobación da Constitución no ano 78, lemos a Constitución que podemos criticarla e pedir revisións, pero dices, bueno, isto, dada a situación que había de franquismo no ano 75, ditadura, pasar ao que foi no ano 78, foi unha barbaridade. Foi posible. Eu creo que se pode volver a facer. O que necesitamos é poñer os mellores ao frente da política. E iso que eu creo que falta ahora mismo de talento na política. Eu creo que sería inviable. Penso en casi todo na vida que todo é tan posible como o seu contrario, pero esa situación non. Ben, bueno, pois o veremos dentro de o 20 de... bueno, non saber exactamente o 26 e despois cando se constituían as Cortes e despois saber tamén que posibilidade de acordos hai. Hoxe rematamos a tertulia, eu agradezco aos 4 compañeros xornalistas, David, Ana, Arturo e Virgilio, e anunciarles que o mércores teremos outro faladoiro dedicado a Santiago. Hoxe non puidemos porque eran tantos os temas e de tanta densidade que tiñamos que tratar de Galicia e do conxunto de España que non foi posible falar de Santiago. O mércores será en exclusiva de Santiago. Moitas grazas.